A flota galega só poderá pescar 3.271 toneladas de xurelo, unha cifra moi reducida que afecta negativamente ao cerco. No 2023, os barcos galegos só poderán capturar 3.271 toneladas de xurelo. Así o comunicou a Unión Europea na reunión desta semana onde se especificaron os totais admisibles de capturas e cotas para o próximo ano. No caso do xurelo, só se poderá pescar de forma accidental, o que supón un desastre para o cerco galego. E sabes para que é? É moi bonito, para meterlle multas aos barcos, porque hai que traer un 10% de pesca accidental. Bueno, pois con ese 10% habería que ti, agora para traeres 1.000 kilos, ou 2.000 kilos, tiñas que traer 10.000 de outro peixe. E que peixe colles para traer 10.000? Bueno, pois a xente vai ter que traer xurelos para comer, porque se non lle das de comer a xente oblígala a roubar. Para comer, non é roubar por vicio, como rouban moito, para comer. Moitos dos armadores de cerco de Galicia seguen apostando por cotas ao xurelo, xa que case a totalidade da flota da provincia vive desta especie. É isto que pasa, xa se vía vir. Levamos 5 anos, ou levamos 5 anos, luchando para que isto se solucionara, que se puxera cupos de xurelo. E non quixeron. Non quixeron, por culpa dos políticos, a máis de 7, 8 ou 10 ou 12 barcos que andan por aí a pelotear, que outra cousa non fan. Bueno, pois agora estamos las pagando. E que nas pagan? Os mesmos sempre, os que non teñen culpa ninguna, porque aí en Coruña temos un 80% da flota, en Coruña, en Burela, que vive exclusivamente case un 90% de xurel. E agora onde vai esa flota? Porque non ten capacidade o barco para ir ao País Vasco, non ir a ningún sitio. Que lle dan de comer esa flota? Que lle din que vean para o mar? E ben o dragaminas estes que fixeron aí da Xunta para multar aos barcos exclusivamente e arruinalos o que non teñen os homes, pois é o único que buscan.